Boas a todos, estamos aquí co directo de Feminismo no Deseño. Estou aquí xunto a Laura, que de Entre Vistas. Hola, Laura. Hola. Nada, hoxe imos falar un pouco de feminismo no deseño e diversos temas que xa temos aquí preparados. Imos comezar dando paso ás nosas invitadas. Primeiro M Bañón, adiante. Boas, Emma. Boas, bueno, son M, son tamén estudiante de Deseño Industrial, como Laura, como Vicky, ainda que agora estou estudiando ainda. Tamén, sobre todo, dedico moito tempo ao activismo ecosocial e, polo tanto, tamén cunha perspectiva feminista. Perfecto. A nosa seguinte invitada é Elba Quinteiro. Adiante, Elba. Hola, chicas. Hola, eu son Elba, son deseñadora gráfica e agora directora de arte e con perspectiva a introducir as mulleres dentro do mundo digital no que en Galiza. Por último, María Salgado. Hola, bueno, meu nome é María, estudei na EUDI, na Escola Universitaria de Deseño Industrial de Ferrol. Cando rematei a carreira estive en SEAT 2 anos e despois cambiei de campo ao mundo do xoguete, como tamén pensando un pouco no poder dos xoguetes na construcción do xénero, dos roles de xénero e de como nas expectativas vitais que nos pon tanto para nenos como para nenas. Fai 2 anos estou aquí en Dinamarca traballando para Lego. En paralelo tamén fui formando en ilustración e na actualidade compaxino as dúas cousas. Genial. Laura, non sei se queres introducirte ti mesma tamén. Non, eu son Laura e tamén son deseñadora industrial. Tamén, da mesma uni. Moitas somos da mesma universidade. Agora introdúzome eu tamén estudei na EUDI, tamén son deseñadora industrial. Bueno, así como María, pois tamén estou aquí en Dinamarca traballando para Lego, o que pasa que estou un pouco noutra empresa máis pequeniña que ten adosada, que chamase Lego Education, que os produtos que facemos pois van máis enfocados á aprendizaxe nas escolas mediante o xogo, basicamente. Pois nada, estamos aquí xa todas introducidas, así que podemos ir un pouco ao lío xa, non? O noso primeiro point para hoxe é falar un pouco de se hai referentes mulleres dentro do mundo do deseño, se son suficientes os exemplos que temos. Así que podemos ir un pouco, se alguén ten algunha por aí, porque a verdade sí que, por exemplo, na nosa carreira sí que non tivemos demasiadas referencias en asignaturas como, por exemplo, Historia do Deseño. Se alguén quere compartir algunha. Veña, non teñades así. A ver, máis que nomes en concreto, por suposto que hai. As mulleres deseñadoras sempre as houbo, pero é un pouco isto de a invisibilización, non? De como sempre houve máis homes, como tamén por unha forma de tamén a socialización que recibimos, esta cosa de como a forma de como tomamos o crédito das cousas, as mulleres, sempre somos un pouco máis en plan, non, bueno, sí fixen isto, pero bueno, sí, pero non foi case nada, en plan, este tipo de cousas. Entón, hai referentes, pero desde logo no ámbito académico, na programación académica, non figuran tanto. Igual que no bacharelato, tamén no instituto en xeral, o porcentaxe de mulleres, non sei, menos de, non sei exactamente a cifra, pero está alrededor de un 15%, unha cousa así. Temos por aquí algunhas referencias aquí, por exemplo, Gertrude Arndt, Marianne Brandt,
que son diseñadoras tamén que temos un pouco así por aí, pero se alguén as coñece máis en profundidade tamén pode introducir un pouquiño sobre elas. Sí, eu creo que esas témolas en común, supoño que as que aparecían dentro da asignatura de Historia. Para min son as únicas que me deron, realmente. E aínda así, nunca nos poñían en contexto 100% que pasaba con elas. Sí que as mencionaban dentro da Bauhaus, incluso eu acórdome de que sí que nos puxeran tamén por parte do profesorado un documental dos Ames no que víase que a muller era que deseñaba e logo me levaba todo o prestixio. E con estas dúas que mencionaches agora, eran unhas das diseñadoras que sobresalían dentro da Bauhaus, pero os dirixentes da escola relegábanas a facer os traballos que os seus compañeiros non querían facer por medo a que a Bauhaus collese ese toque de feminidade, entonces relegábanas a facer esos traballos que ninguén quería e tamén a textil, cerámica, a cousas de mulleres, entre comillas. Eso, eu, por lo menos na carreira, nunca nos poñía en contexto. Non contaban, só dicían que aparecían, que sí que estaban, pero sí que noto que houbo carencia, non sei a vos. Non sei, diría que sí que se nota moito como falamos destas mulleres polo seu paso da Bauhaus. É dicir, estudiaron ali e tuveron unha creación na propia Bauhaus. Sen embargo, as seguintes obras e o seguinte traballo normalmente foron o desenvolvemento das profesións dos homes. Por qué? Porque as mulleres moitas veces quedaban relegadas ao traballo de cuidar da casa, cuidar dos nenos. Moitas veces non é que non houbese esos referentes, senón que a súa vida adicada ao deseño era moito menor en porcentaxe que o que era moitas veces o dos homes. Gostaríame mencionar un exemplo dunha muller inventora diseñadora de Ferrol, xustamente, que é Ángela Ruiz Robles, que fai pouco estás intentando como visibilizar un pouco máis e falar máis nas escolas. Nestos últimos anos, por exemplo, temos algunhas profesores que están falando de todas estas inventoras e de todas estas diseñadoras, pero estamos no 2021. Xa se nota unha diferencia de cando dichedes vos as clases fai ao mellor 5 anos do que estamos dando agora, que estamos intentando como darlle un vuelco enorme e darlle visibilidade a mulleres como Ángela Ruiz Robles, que xustamente foi inventora da enciclopedia mecánica. Era profesora, daba clases aos seus nenos pola noite, aos seus nenos pequenos pola noite, traballaba polo día. Era viuda. Dedicaba todo o seu tempo aos cuidados dos seus nenos, a ser profesora e inventora, cunha vida de sacrificios moi alta. Entón, o que queres dicir é que, por exemplo, non se lle recoñeceu o mérito, digamos, ou non empezou a ser tan coñecida como agora que profesoras empezan a rescatalas para traelas a educación? Ou sí que era coñecida Estos daquela? exemplos, non, de feito foi das primeiras que levou unha patente a Madrid, creo recordar, co seu invento, e foi moi pouco recoñecida, foi moi invisibilizada, non se lle deu tanto bombo como se lle daba, por exemplo, a algúns diseñadores. Estaban moi nas sombras, sí que se falou, pero agora estáse rescatando. Estás empezando a falar nas escolas, fixemos un mural para o 25 de novembro, aquí ao lado da escola xustamente, para dar un pouquiño máis a coñecer a todas esas diseñadoras. Eu penso que é certo o que di M, de que as mulleres quedaron completamente relegadas a outras labores que non son as de traballar, sobre todo, bueno, se falamos de hai 100 anos ou 80 anos.
e que, de todas formas, aínda que sí que houvese mulleres que se dedicasen ao deseño, estas foron completamente invisibilizadas e non promocionadas do mesmo xeito que os homes, que ademais tenden a apoiarse moitísimo e promocionar entre eles o seu propio traballo e os seus amigotes. Eu penso que faltan moitísimas referencias, tanto, bueno, no deseño, na arte, na cultura, e pregúntome se con esa falta de referencias que temos podemos crear basándonos nesas referencias de homes que son as que temos, porque son as que se nos ensinaron e son as que hai. Podemos crear deseño feminista. Algunha lle interesa contestar? María, por exemplo, que te vexo pensando. Claro, penso, deseño feminista, refíreste a darlle como un enfoque ao deseño para mostrar todas estas diseñadoras que quedaron no olvido, ou máis os produtos que creamos nós como diseñadoras industriales darlle un enfoque feminista? Claro, eu pregúntome se é posible na sociedade na que vivimos crear produtos que non contribúan a seguir neste sistema, neste patriarcado, ou se ben sexa por non só por a hora de facer o produto, senón a hora de comercializalo, se é posible realmente facer produtos pois que sexan feministas con todo o que iso implica. Eu creo que sí. Sí. Polo estereotipo, A ver, máis que nada. Estánse me vindo a cabeza un pouco as... Ai, perdón, sí. Continúa. Eu iría un poquinho máis aló. Que entendemos por feminismo? Por igualdade. É dicir, que todos os produtos poden chegar a toda a poboación. Non simplemente como unha perspectiva de feminismo de que é morado, non? Senón máis aló de que a perspectiva feminista é buscar a igualdade, buscar que os produtos cheguen a todo o mundo, buscar que os produtos sexan inclusivos, en certo modo. Penso que na nosa sociedade non temos a definición de feminismo na cabeza. Penso que nos queda bastante para alcanzala, no sentido de que vai moito máis aló, vai na igualdade total. Por outra parte, deseño feminista. Penso que, por exemplo, coa parte da educación, como, por exemplo, que comentabas que estás en Lego Education, os referentes que temos, a igualdade entre xéneros, a non diferencia, a igualdade entre tamén cor de pel, idiomas, nacionalidades, etc. Iso, segundo os referentes, é dicir, educarnos na diversidade. Podemos ter deseño feminista cos exemplos que temos. Penso que o problema dos referentes que temos non é que non existiran, que contribuíron ao diseño, senón que non sabemos que contribuíron. É dicir, houve unha perspectiva, por exemplo, na Bauhaus, no seu desenvolvemento feminista, pero era unha perspectiva feminista invisibilizada. Xa non digo no inicio, porque no inicio só se lles relegaba algúns postos de traballo ás mulleres, pero, sin embargo, máis adiante, loitaron por entrar en talleres como arquitectura e como deseño e sí que puideron mostrar a súa perspectiva, por exemplo, con xoguetes, por exemplo, con unhas miradas moito máis inclusivas a homes e mulleres sin diferenciar tanto. Pero aínda quedaba moito. Claro, o que dices de que feminismo, que a xente como que non temos claro como sociedade o que é o feminismo, o concepto, a definición, eu creo que eu concordo totalmente. Creo que claro, o feminismo realmente o que é unha teoría política, vale? Se digo como unha teoría política que vai acompañada dun movimento social, porque esta teoría política politiza, teoriza sobre os problemas que nos afectan polo feito de ser mulleres, as mulleres. Entón, primeiro, o que
prioridade na súa axenda é rematar con todas as opresións que sufrimos as mulleres, polo feito de ser mulleres. Entón, claro, eso a consecuencia é que vai ser, vai traer a igualdade, ¿no? Pero vai traer a igualdade porque temos que cumprir esta axenda que nos libra das opresións, que de todas as opresións, as reproductivas, as dos roles de xénero, todo iso. Entón, claro, o deseño feminista, claro, eu gustaría poñer aquí un pouco o punto de que, claro, polo feito, moitas veces parece que por un equipo que sea formado por mulleres que xa é feminista, non? O resultado que saia dai dese proxecto será feminista. Pode ser que non. Hai mulleres que non son feministas, sabes? Ou hai mulleres que se consideran feministas pero que ten como diferentes enfoques. Entón, claro, esta cousa que moitas veces ponse sobre os nosos ombreiros, o tema de, bueno, o feminismo é vosa cosa, como, pois, polo feito de ter un equipo de mulleres, xa vai sair dai algo feminista. Entón, claro, as mulleres temos dereito tamén de non ter que estar falando todo o tempo de feminismo, non estar falando todo o tempo desta loita que ainda nos queda moito. Podemos facer un deseño que non sexa feminista porque simplemente nos inspiran outras cousas. Isto, por exemplo, tamén é unha cosa que se fala moito na loita polos dereitos das persoas non brancas, de que non teñen por que estar falando todo o rato, todo o tempo da súa liberación pola opresión racial. Entón, bueno, non sei se me fui polas ramas, pero... Non. Eu a perspectiva que teño é que un pouco non existen deseños feministas como tal porque precisamente se un deseño, por exemplo, só en chamar máis atención, se ti fas un produto que está ben, que é un produto normal, que é perfectamente inclusivo e demais, non chama a atención realmente, pode chamar a atención por outras cousas. Pero se ti tes un deseño, por exemplo, algúns potes de colonia con forma de muller ou cousas así, algúns deseños que sexan claramente machistas, pois eso sí que está facendo un dano. E moitas veces son as empresas que non lles importa facer deste tipo de produtos e pagar unha multa por incumplimento destas leis de xénero. E despois tamén isto recae un pouco, claro, sobre nós mesmas, non? Porque é o que dixo María antes, que non por ser un equipo de mulleres vai sair algo feminista, porque non todas as mulleres son feministas, hai mulleres alienadas, e non é imos contratar unha muller porque así xa está, non? O sexa, ti como diseñador ou diseñadora tes a responsabilidade un pouco de saber o que estás facendo, non? O sexa, eso é o que penso eu de ter a conciencia de dicir, de revisar unha e outra vez os teus deseños e revisar se estás caendo en clichés de xénero, porque ás veces non son tan claros, non? Ás veces ti fas unha cousa así porque, bueno, o proxecto, moitas cousas pasan cando estás nun proxecto, de repente, pois, algo, e de repente, está moi cargado de rosa, digamos, por exemplo, do mundo dos xuguetes, algo así. Pois, aí tes que poñerte a revisar un pouco pois a paleta de cores, porque eso tamén ou sexa, non se poden caer neses clichés, basicamente. Tes que revisar as formas, a forma do produto e todas estas cousas, non? Eu penso que iso é como comunicas tamén, ou sexa, os deseños comunican todos. Entón, son cousas que ti como persoa feminista tes que ter en conta e depende moitísimo tamén do tipo de deseño, porque si que hai deseños que te permiten xogar ou que tes que estar pois máis atento a todas estas cousas que deseños que ao mellor pois non teñan tanto que ver. Por exemplo, se eu estou diseñando pois non sei, algo para quitarte as cousas dos dentes, pois ao mellor non sei, como non meta así un bote, non poña para home o poña azul e para muller o poña rosa, pois aí que xa é para pegarte un tiro na cabeza, non? Pero eu penso que é un pouco así, que non é facer algo feminista senón ser feminista ti no teu día a día e revisar o que estás facendo. Eso é o que penso. A ver, eu creo que, bueno,
co que diste que unha das partes que, aínda que ti intentes de facer un produto 100% inclusivo e tal, creo que dentro do mundo do consumismo sí que hai unha parte dese proceso de dende que o produto chega a persoa a que, en teoría, ti diseñases ese produto para, bueno, en general para todas é inclusivo, que é a parte do marketing. Aí entra, para min é o paso que pode chegar a envelenar todo. De aí é onde igual dirixe o estereotipo, xa campañas, o que decías ti dos perfumes. O sea, para min é un dos fallos que seguimos tendo. A publicidade, iso de se teño que facer, igual ti fas unha cuchilla para depilarse que corta genial, non deixa case ningún pelo, pero claro, cando chega a outra parte, vale, pois esta secciono para mulleres e esta vais de cambiar a cor para homes. E a das mulleres vai a ser moito máis cara, ademais. Isto se falaba xa antes. O anuncio vai parecer a rapazas xa sin pelos, usando, pero xa pernas sen ningún pelo ni nada. Sí, é completamente un anuncio completamente sexualizado tamén. Sí, sí que é verdade que... Ademais, estamos xa falando de estereotipos e de roles... Perdón. Non, nada. Digo que aí xa entran moitos estereotipos e os roles de xénero. Refírome, xa estamos dando por sentado que unha muller se ten que depilar e un home se vai depilar menos, polo tanto, necesita menos cuchillas. Hasta que punto estamos continuando nós mesmas ante a vergoña con certos estereotipos como o tema de depilarnos? Eu, por exemplo, en clases teño escoitado comentarios como vienes con las áxilas sin depilar. ¿Te parece normal? Como, por ser muller xa me teño que estar depilando. Xa imos un poquinho máis aos estereotipos que teñen que ser inherentes ao xénero, que non é así e que seguimos continuando. De feito, ademais, bueno, históricamente, basicamente era porque querían as mulleres xoves para casarse, polo tanto, teñen que estar moi depiladas para que se xa pasaba unha idade fora fácil casalas. Iso foi un dos inicios. E a maiores tamén hai exemplos da depilación na época de Egipto hasta facer verdaderas barbaridades coa pel e químicos para depilarse por unha cuestión simplemente estética, prexuizos e estereotipos. Eu sempre pensei que a depilación ten uns pederastia vibes así un pouco fortes, pero bueno. Influenciado pola pornografía, sen dúbida. Eu penso que tamén cando un deseño contribúe case todo o que se deseña, case todo se comercializa dentro dun sistema que para min, baixo a miña opinión, non pode nunca convivir co feminismo, pareceme moi duro porque case calquera aportación que fagas ou a través dos deseños, pareceme que hai un punto no que non pode ser nunca 100% un deseño feminista agora mismo. Bueno. Claro, aí o enfoque pode ser feminista. Dado a forma de produción e de consumismo que temos actualmente, desde logo que non. Porque na gran maioría de cosas, non sei se te refires a eso. Sí. Nada, María penso que vai con un pouco de retraso, por eso interrompiu, pero non pasa nada. Non pasa nada. Didi. Vale. Nada, que digo que o deseño sí que, o proceso de deseño e o resultado sí que pode ser feminista, non? Se realmente o enfoque desde o principio é feminista, todo iso, pero despois a lectura pode, lóxicamente, pode ser xa depende da persoa que merca ese produto, que o usa ou que é o destinatario final. Por exemplo, teño unha anécdota cos meus primos pequenos que eu regalei un set de Lego, de casi pequeniño, que sorpresa, e viña con... Era unha policía, unha muller policía, non? Estábamos dous aí a averiguar, somos dos irmáns, e ten así pouca diferencia de idade, pero alrededor de 4 anos.
E claro, entón pregunta o cativo, o pequeno de todo, pregunta, é unha muller ou un home? E correspondelle a súa irmá, respóndelle, non, é un home, non ves que policía? Entón, claro, aí, o sea, doeume por todo, pero entón, claro, aí por moito que nós en Lego que iramos facer un novo enfoque, todo eso, se eso non dos nosos produtos, se eso non vai acompañado de toda a sociedade, de todo, os debuxos animados que se fan para os nenos, todo iso, porque, por exemplo, claro, que tamén incluso a perspectiva de nosa como se somos nais e pais no futuro ou na realidade, non sei, pero claro, por moito que ti sexa feminista, que lle queras dar un enfoque da sociedade diferente a actual, claro, vas a encontrar con un montón de intoxicación ao redor, sabes, da sociedade que efectivamente, que o que di Laura, que vai facer moi difícil esta lectura feminista e vai ser moi fácil contaminada. Me tiñas algo que dicir antes? Eu penso que tamén habría como dúas formas de enfocalo. Por unha parte, esa de os nenos teñen que saber que todas as persoas poden acceder a calquer posto de traballo, é dicir, que todos temos a mesma igualdade de oportunidades, como transmisión dun mensaxe implícito no produto. Pero, por outra parte, está o feminismo no sentido da produción, no consumo, na fabricación, na cantidade de recursos que utilizamos e na igualdade ou desigualdade que xeramos con iso. Eu penso que hai como xa dúas vertentes, unha que tira máis cara ao social, cuidados de que postos de traballo estamos nós, e o outro xa como un poquinho, diría, que me toca a min máis que o ecofeminismo, que darnos conta da dominación da muller e tamén darnos conta da dominación do planeta, dos recursos, e pensar que podemos producir e vender de forma ilimitada. Claro, e desde a miña perspectiva, estar producindo un consumismo a maiores non é feminista, porque estamos roubando recursos a outras zonas que non os teñen. Entonces, é como que hai, eu diría que moitas perspectivas e moitas formas de ver o feminismo e moitos sectores onde falar dele. Que non é simplemente feminismo de muller-home, senón feminismo buscando a igualdade total. Porque ademais agora xa nos metemos que está moi en boga ahora mismo, temas de transexuais, binarios, non binarios, é dicir, persoas que nin se consideran nin homes nin mulleres. Claro, aí como comezamos a meter ese tema. Pareceme que vamos máis como hai unha igualdade total, dándonos conta de que, segundo a cultura e os roles que tivemos hasta agora, as mulleres están discriminadas e hai unha desigualdade moi grande. É dicir, que, por exemplo, non accedemos a postos de policía tan fácil como os homes. Sí, iso é verdade, queda bastante por facer. Eu preguntábame se isto que acabas de mencionar ten un pouco de que ver co ecofeminismo, que temos por aquí unha pregunta, por que é importante esa perspectiva ecofeminista dentro do mundo do deseño? Sí, eu creo que vas a ter que contestar ti un pouco, explicarnos un pouco de que o feminismo. Vale, bueno, o ecofeminismo sobre todo, vou mellor por partes. Hai dous factores para o deterioro tanto social, en canto a cuidados, en canto ao que se diría como feminismo, parte social, e outra parte que xa é máis ambiental. Dos factores que crean este deterioro social e ambiental é pensar que temos recursos ilimitados e que temos unha dominación total sobre os recursos e, por outra parte, a dominación das persoas e tamén das mulleres. Daí sai un poquinho o ecofeminismo desos dos factores que deterioran totalmente o noso sistema. Por outra parte, o ecofeminismo
plantea que non hai unha realidade que sexa xusta sin ecoloxismo e sen feminismo. Se só temos ecoloxismo pero non temos feminismo, podemos ter un ecoloxismo totalmente patriarcal. É dicir, un ecoloxismo que non defenda a igualdade, non defenda as mulleres. Por outra parte, podemos ter un feminismo que pensa que os recursos son ilimitados e, polo tanto, explota o planeta sin darse conta de que está subordinando os recursos e subordinando tamén a outros países ou a outras persoas. Por iso, intentamos como focalizar se buscamos a xustiza climática social, como buscamos, con que enfoque? Cun enfoque totalmente que feminista no que teñamos en conta as dúas partes. Entón, pensades, por exemplo, que o deseño como profesión axuda ou deixa de axudar ao ecofeminismo, por exemplo? Eu creo que agora tal e como, por exemplo, falando de deseño de produto, tal e como se producen os produtos, tal e como está a forma de fabricalos, todo iso non se pode facer, non se axuda co deseño ao ecofeminismo, mais penso que sí que podería facerse. Pero iso non é de todo competencia da deseñadora. Tampouco. Non, é que tampouco é que sí que debería preocuparse a deseñadora de que todas as partes da produción de a súa obra sexan xustas, sexan feministas, sexan ecolóxicas e todo iso. Pero moitas veces sabemos que isto non é así. Que non podes controlalo. Sí, a ver, eso está relacionado pois co ecodeseño, diseñar dunha maneira pois con tendo en conta os materiais, tendo en conta pois eso, o que diste o proceso productivo. Tamén ten que ver con que se estás nunha empresa tampouco podes controlar todas esas cousas. E o que dicíamos antes de que non ten que ver tanto coa deseñadora, tamén é verdade, sí que é verdade que o deseño fai cousas que se producen e eso basicamente é o que dicía M, que era que colles máis recursos e empezar a producir cousas que ao mellor non fan falla, non? Non penso de todas maneiras que sexa culpa só do deseño, senón do sistema no que vivimos, que tamén, claro, canto produces, porque ao mellor un diseño é necesario. Se xa é innecesario, por exemplo, os deseños de usar e tirar, como a roupa hoxe en día, pois eso sí que xa é un claro exemplo que non... E a parte da industria da moda en feminismo, pois tamén ten moitas cousas que facer, non? Pero despois, claro, hai moitos deseños que sí que son necesarios porque non só deseño de produtos así da vida diaria ou de consumo sin máis, deseño pode estar pois en moitos ámbitos, non? Supoño que depende dunha xestión de recursos tamén, non sei que opinades disto. A mí me gustaría facer un par de apuntes. En canto ao tema de isto do feminismo, da ecoloxía e todas as cousas. O tema de mesturar loitas, digamos, así resumindo, non? O tema de mesturar loitas, lógicamente, son importantes. É unha persoa, unha muller feminista, unha persoa feminista, lógicamente, busca un mundo mellor e o objetivo é, lógicamente, non pode haber un feminismo sen ecoloxismo, pero realmente, se mesturamos loitas, xa é bastante complicado chegar a conseguir unha axenda feminista de por sí, que é moi extensa, é moi concreta, moi concreta. Por outra parte, tamén a loita ecoloxista, a loitas raciais, etcétera, etcétera. Entón, claro, lógicamente temos que ter todas presentes, ir camiñando todas a vez, pero creo que o tema de mesturalas que desdibuxa o xeito político. Entón, é un pouco, non sei, como que sí, camiñar todas a vez, pero potenciándolas entre todas, pero tendo as axendas moi claras e moi marcadas. Despois,
eu tamén igual diferenciaría entre deseño e activismo, porque, lóxicamente, nós claro, a non ser que sexamos emprendedoras e que teñamos unha propia empresa, que vayamos desde a deseño ata a produción e de distribución, etcétera, etcétera, normalmente somos parte pequeniña dunha cadea moito maior, como dicimos, eres parte dunha empresa que deciden eles onde producir e como e con que materiais, etcétera, etcétera, lóxicamente ti, por moito que vayas co teu activismo feminista, co teu activismo ecoloxista, diránche, sí, maravilloso, pero es que a mí en plástico de usar y tirar me sale mucho más barato. E ahora, entón, claro, moitas veces eso desgasta, porque, claro, eu de todos estes anos traballando todo iso, lóxicamente, sempre queres aplicar a túa perspectiva de xénero, a túa perspectiva ecoloxista, todo iso, pero, claro, moitas veces pérdese na cosa da empresa. Entón, é importante non perder o foco, que eso tampouco che vai aminando, e non perder tampouco a esperanza, non? Decir, vale, pois eu intento colar aí a semente, non? Na cabeza do meu xefe ou xefa e tal, quizás para o próximo proxecto, pois o enfoque xa será máis feminista, ou xa usaremos materiais máis sustentables, e así. Ao mesmo tempo, facer un activismo que formar parte dun movimento, dun activismo que loite por cambiar a sociedade. Entón, esa sociedade xa tamén por a presión nas empresas, nos xefes, etcétera, etcétera, entón, todos xuntos podremos camiñar hacia estes obxectivos. Sí. Eso sí que é verdade, que as empresas van moito co de fora, por moito que teñan... Sempre hai xente que pensa de formas radicalmente distintas á filosofía que ten a empresa nese momento, pero a empresa, por moito que teña xente gritando dentro, vai ir cos tempos. Penso eu, non? Exacto. E os tempos, ao final, marcámoslo nós, porque ti ao final, chegas á empresa e, bueno, non se ficha, non? Pero chegas, pasas as túas horas e marchas, pero se ademais fora tes un activismo pola terra ou por os dereitos da muller, etcétera, etcétera, claro, eso todo, todas unidas, cambiamos a sociedade. Eso que ao final reflectirá, porque claro, que ao final o individuo, e aquí é o poder que temos todas xuntas, non? E o poder do movimento de todas. Ao final, individualmente, non nos van facer caso. Sí. En certo modo retroalimentase, non hai cambio no deseño, porque o deseño ten que atender a unhas necesidades dunha sociedade, non hai cambio neste deseño se esa sociedade non cambia, pero tamén o deseño, ás veces, polo menos pode intentar non botalo máis para atrás, polo menos eso, a consciencia, para non desaxudar, digamos. Por exemplo, engadir que nós defendemos o ecofeminismo porque nos parece que é imposible ter un sin o outro. No sentido de, tú se tes un planeta que está totalmente destruído, hai moitísima desigualdade, que é hacia onde nos estamos dirixindo. Se hai moitísima desigualdade, as persoas coas que máis se ceba a sociedade é coas mulleres. Xa por estadísticas. No sentido non é que seamos máis vulnerables, pero normalmente veuse, por exemplo, na Segunda Guerra Mundial, cando hai moitísimos a violación mesma dos dereitos humanos, normalmente cébase nas persoas que máis coidan, non nas persoas que se individualizan e se encargan do seu posto, por así decirlo. Normalmente nós temos unha accesibilidade maior polo noso rol e pola nosa educación de coidar. Polo que, nunha perspectiva de feminismo sin ecoloxismo, o planeta está nunha emerxencia climática. Das próximas décadas vamos a ter, se non paramos isto, hambrunas, sequías, pero non nos vamos centrar eso, senón que realmente van a aumentar as desigualdades. As desigualdades de xénero, por exemplo. E actualmente a perspectiva feminista nas decisións, nos puntos de decisión sobre o cambio climático é menor. É dicir, o 70% dos postos que toman decisións en canto ao ecoloxismo son de homes. Non hai unha perspectiva de xénero.
a cal denunciamos, porque se nos olvida a nós, estamos facendo un ecoloxismo totalmente patriarcal onde a desigualdade vai reinar, por así decirlo. Entonces, é unha... tes toda a razón, encántame a parte de axendas moi marcadas, porque son dos camiños diferentes, pero teñen que ir xuntos. E, polo tanto, unha persona que está defendendo o feminismo, pero non está defendendo o ecoloxismo, unha persona que defende o ecoloxismo, pero non defende o feminismo, realmente cae, entre comillas, un pouco en incoherencia. Evidentemente que hai grupos de xente que están dedicando moito máis á defensa do feminismo e grupos de xente que se dedican moito máis á defensa do medio ambiente, pero porque senón non damos abarcado todo o traballo. Sin embargo, esas dúas loitas, normalmente, nos grupos de activismo ou simplemente nos grupos de traballo, suelen intentar compartir esa perspectiva. Non é tanto xuntar, senón darnos conta de que son necesarias ambas, e non olvidarnos, senón atacarnos entre nós, senón que temos que confluir porque o noso objetivo é o mismo. Xustiza, igualdade, dereitos humanos. Pois a min parece unha perspectiva bastante interesante, porque se, por exemplo, eu pensaba máis no feminismo e tal, sí que tamén considero que son ecoloxista, pero sí que nunca xuntei as dúas, nin pensei nesa perspectiva de quitarlle os cursos e acabar peor nunha porque outra estaba moi mal e cousas así, como que dis. Así que pareceme bastante interesante. Vou mirar un poquinho máis diso. Non sei se queres facer a seguinte pregunta que temos por aquí, Laura. Bueno, sí, se che parece cambiamos así xa de tema e imos a un pouco aos referentes na educación. Se vos ao longo da vosa educación e formación como deseñadoras tivechedes profesoras, que papel xogan as mulleres na educación no ámbito do deseño? Elba, por exemplo, que... Pois, eu xa vou falar, bueno, sí, na carreira, porque en etapas anteriores para as mulleres era profesión de homes, por dicilo de alguna maneira. Eu a verdade é que tiven catro profesoras solo. A maioría eran homes e sempre eran a imposición. O sea, as mulleres xogaban un papel pasivo, salvo igual a profesora de Historia do Arte e tal, que xa estaba máis posta en temas de desigualdade e tal. Sí que non buscaban por darnos referentes femininos. Sempre recurrían ao básico, este o millor, xa por dicir de cara xa a prepararnos a sair ao mundo profesional, sempre reinaba todo o que era, vale, estes eran case todos, por dicirlo de alguna maneira, mirabanlle as xencias no que houvese, vale, este home fixo tal, non sei que, entón, como el, todo o que di, gañou premios, non sei que, este vai ser o noso referente. En plan, proxectos, exemplos de proxectos, máis do mesmo. Nunca había unha muller, sempre eran homes, o sea, era raro, sempre me pareceu curioso, Tampouco fixen por buscar, eso é un fallo, que esa é outra. Eu ata que saín, vime no mundo profesional e deume de fronte toda a desigualdade, vivilo nas miñas carnes, por dicirlo de alguna maneira, nunca din por buscar esos referentes. Conformábame co que había, co que me dicían. É un fallo que costoume ver. E tal, porque non facían nada por mellorar esa situación. E elas mesmas víanse, sabes, nunha escola onde eran minoría e non se escoitaba a esas profesoras. Sempre non estaban á cabeza de manexar todo, musicalmente, nen o programa, nada. María e M, que ademais estudachedes na mesma universidade, pero en dúas épocas distintas, bueno, non con moita diferenza, pero xa se nota algún cambio. Cal é a vosa referencia e experiencia coas profesoras na escola? Que dicir ti, Ana? Dalle ti.
Pois agora estou intentando contar o número, pero eso tamén é un indicativo de que poida contalas, porque os profesores que tiven de homes non os podo contar, nin de coña, non me lembro, pero así estou pensando, sí, a de física, de non sei que. Sí, o sea, sí que tiven algunhas, sí, pero non, a maioría non, e despois tamén, lóxicamente, canto máis arriba se vaise, menos atopas. Entón, claro, cando vas as tres cabeciñas que levan a escola, pois non está as mulleres. Entón, sí, algunha tive, pero despois canto máis ías as asignaturas máis especializadas en deseño, datas de proxectos e todo iso, non había, canto ías á cúpula máis de dirección e tal, tampouco. Hai anos, non sei agora como está. Xa fai 10 anos disto. Ahora máis Segue ou sendo menos así. mantense igual. Sí, Pero fantástico. Sin hai embargo, sí unha... que se ve... Sí. Ahora mesmo vese que sí que se están involucrando moitísimo máis. Por exemplo, as de física están dando moitísimas charlas, sí que se ve moitísimo movimento e a maiores están empezando a traballar moitísimo máis nos órganos de goberno da propia universidade, nas vicerrectorías de igualdade de xénero, por exemplo. Vese non simplemente na escola, senón a nivel xeral que hai un pequeno cambio e que ese cambio vai tardar, pero xa o hai. Xa que están entrando, por exemplo, profesoras, e unha profesora que de feito agora mesmo está nun posto de directivo na arquitectura e que está dando clase, e si que é a que, en estética é que nos fala das mulleres da Bauhaus, e fixemos un traballo con ela, si que para visibilizar un pouquiño. E por outra parte, nos órganos de goberno da universidade hai cada vez máis vicerreitoras, o cal tamén, en consecuencia, hai charlas, hai formación, intentaste dar unha perspectiva moitísimo máis igualitaria, etc. Pero leva o seu tempo, no sentido de verse un cambio, pero tardará en verse unha igualdade real. E que con este máis, supoño que tamén pasa, bueno, sí, prácticamente, seguramente pasa o mesmo que comentábamos antes con ser, como nós parte dunha empresa maior, que ao final, claro, ata que non hai un cambio social que arroupa todo a súa perspectiva, porque quizáis, vamos, seguro, a profesora de física sentíase ela soa nunha universidade chea de homes, non? O sea, unha universidade no que o profesorado eran homes. Entón, claro, agora está aproveitando que o contexto social é o adecuado para poder introducir esta perspectiva de xénero de formar máis en feminismo as alumnas e todo. Pois a verdade non é por poñervos nerviosas ni nada polo estilo, pero sí, eu se teño que dicir algo, gustaríame dicir que, por suposto, influencia da máis inclusión de profesoras no que ven sendo pois o grado inteiro estaría bastante ben. Pero, sobre todo, non só se arranxa con iso que é o que dicíamos antes, senón intentar traernos a cada asignatura pois referentes femininos. Isto o digo e quero dicilo porque temos aquí un comentario de Croquis 13 que estamos debatindo o seu directo no noso Discord moi interesante e dicían, estamos aquí escoitando que conste. Así que isto o dixeron cando estábamos falando así un pouco de profesorado e penso que o mellor están os dos profesores por aí escoitando. Non sei si que, bueno, benvidos e pasadelo ben. Pero, bueno, por iso digo que non vos quería poñer nerviosos, pero o mellor están por aí. Bueno, queredes añadir algo máis deste tema? A min faltame moitísimas profesoras na nosa escola, sobre todo no ámbito de deseño. Sí, agora hai unha, porque parece que sempre hai un oco para nosotras, para nós, ningún máis, sabes? Só hai espazo para unha. E, sen embargo, vemos como na nosa xeración, polo menos, éramos case todas, o sea, éramos máis ou menos 50% homes e mulleres, quero dicir, estaba moi repartido. E ti creces e cales son as túas... Tives iso? Tives que só hai oco para unha? Despois,
como non te vas a poner nerviosa? Como vas a pensar, sí, no, teño que ser a mellor, ese é o que ten que ser para min, e dame igual pisar as cabezas das demais. O sea, isto eu creo que tamén crea moitísima competitividade coas compañeiras. Non sei se estades de acordo que entre mulleres, por iso de que só hai un posto ou dous, bueno, xa sabemos como vai, hai moitísima máis competitividade ou non, como vedes isto? Sí, Sí, dalle. totalmente. A ver, é que é iso, é o que diste, Laura. Se estamos acostumadas a ver que só podemos... É que xa ten que ver tamén a que posto chegamos, porque, claro, igual ti estás nunha empresa medrar non podes, entón vas fora. Non ten, bueno, hai opcións, pero si eu o que vin profesionalmente é iso, que se quere subir ou competir coa persoa que é muller e está no posto en riba de ti ou no mesmo posto, porque se xa subir non podes, se ten que quedar un oco baleiro, va ser ti, non vai ser o teu compañeiro. O sea, sí que estou totalmente de acordo con iso. É que pasa demasiado. Eu creo que sí, pero claro, é que aparte, o peor de todo é que moitas veces véndesenos isto como que está no noso ADN, de con nosos cromosomas de muller xa nos veñen este xen da competitividade entre nós. É simplemente froito da socialización, é toda o que vimos recibindo pouco a pouco durante toda a nosa vida, con películas, con series e con todo, sabes? Porque competimos dende por antonomasia, o terreno da muller, o amor, sabes? Competimos polo amor dun home, etcétera, só pode vencer unha, e todo, entón, claro, todo isto vai calando, non? Vai quedando aí dentro de nós, entón, claro, ainda que sexa de forma inconsciente, sí que fai que eso, cando estás nunha empresa, pois que xa que ven outra muller e tamén os teus colegas, homes, que a mí me ten pasado, experiencia personal de ter desacordos con unha diseñadora que entrou nun momento determinado nunha empresa na que traballei e recibir un comentario de un dos meus colegas de decir, no, es que al final las mujeres entre vosotras, es que al final siempre tenéis movidas. Y se en plan, mira, vamos a ver, ¿qué le va a estar mal con media empresa, tío? ¿Sabes? En plan, que posa para ir a todo Cristo. Entón, bueno, iso. Daquelas, eu me lembro que aínda non estaba, porque isto foi nos meus inicios no mundo laboral, que como dixo Eva, tamén foi como un choque así de fronte coa realidade. Lógicamente, xa sabía que había desigualdade antes, pero non sabía como poñerle nome ás cousas. Entrar no mundo laboral foi como, sí, de golpe. E daquela non sabía, falaba cunha amiga que xa estaba introducida no feminismo e tal, eu dixen, en plan, que curioso, sí que é verdade, díxome isto, fulanita, díxome que nos levamos mal entre as tías e tal, e díxome a miña amiga, María, pero eso é puramente, ese puro patriarcado, machismo, eso de que temos nós estamos sendo machistas con nosotras mesmas. Entón, eso. Sí, isto en canto a acceso a postos de traballo, é como chegas aí e ves a unha muller moito máis competencia que un home. Un pouco está ligado coa sociedade de que non xogamos na mesma liga, xa para empezar, de que os nosos traballos temos que pasar triple filtro de ter que esforzarnos moitísimo máis. Isto é algo que se decía en outros directos que fixemos nestas xornadas, que, por exemplo, no anterior, no de ciencia, dicían que a percepción dos traballos femininos era moitísimo máis devaluada, non? Entón, xa, esa percepción de que non estamos na mesma liga, senón que estamos aquí, xa nos fai loitar entre nós para intentar subir, pero é que ao final estamos somos os perros que se están pegando mentre os demais están mirando, basicamente. Entón, sí que un pouco... Elba. Non, xa había acabado. A mí sorpréndeme, sobre todo, claro, porque eu cando saí, o mundo do deseño veía
moi neutro, moi xenérico. É unha profesión de ter ideas, de ser creativo. Encontrarse con eso, o que dis ti, xogar en diferentes ligas, é que non concibo xogar en diferentes ligas. Sí que igual noutros traballos, eu que sei, pero por xa que en estereotipo, que igual pois un é máis rápido que o de, por exemplo, que mencionabades antes de policía, que as probas teñen que ser máis fáciles, non sei que, onde pode chegar a haber unha dúbida, pero en unha profesión como o deseño, que opinades aí? Por que pode existir esa liga intermedia? Aparte de por ser muller, pero non sei como vedes. Eso é unha cosa que sí que levo tempo pensando, eso sí que é algo que aparte que vin en varias empresas nas que traballei. Por exemplo, cando traballas nunha empresa que... O sea, perdón, vou comezar outra vez. Sí. Creo que ten que ver con como os produtos son moi dirixidos produtos para mulleres e produtos para homes. Entón, a tecnoloxía é para homes, os coches é para homes, tal, e para as mulleres deixanos outro tipo de ámbitos. Entón, claro, cando empezas a traballar nunha empresa determinada, como por exemplo, así, automoción, vale? Claro, empeza a traballar e te dis, bueno, son diseñadora, se traballo nun estudio de diseño, cada vez que me chegue un brief, un novo proxecto, eu vou ter que pasar a su profesional, entón vou pasar unha fase de información, de recollida de información e tal, para facer este proxecto o mellor que poida, non? Quer dicir que non tes por que ser apasionada absolutamente todo, non? Pero claro, en unha cosa en concreto, como por exemplo automoción ou por exemplo, uns xoguetes como o Lego, sabes, que durante moitos anos foron máis dirixidos para nenos, claro, eso xa fai que cando cheguemos a esas empresas como diseñadores, estos homes xa son absolutamente tolos e saben absolutamente todo de esa categoría. Entón xa os xefes e o entorno laboral asumen que esa persoa xa é apasionada por iso. Por exemplo, claro, pois tens que demostrar o dobre de non só que é perfectamente válida para facelo, senón que tamén tens que demostrar como doble paixón para abordar o proxecto. E iso tamén fai que se asignen unhas tarefas diferentes. Sí, relegarnos outra vez como na Bauhaus, non? Os traballos para mulleres. Aí... Que segue pasando agora mesmo, non hai que irse atrás para Bauhaus. Exacto, por desgracia. Sí, por exemplo, o que vin, o sea, agora que estou entrando no mundo digital, por exemplo, agora de deseñar unha app ou unha web, as mulleres están máis relegadas a postos que son de investigación e analítica polo feito de ter esa sensibilidade de que igual un home non ten. O sea, eso vino, pero 100%. O sea, hai moitísimos postos o sea, nas axencias digitais hai os postos cubertos que sería, non sei, experiencia de usuario, todo o que ten que ver con filtrar, non sei, o target final do produto, todo iso, tal, pero logo son os homes os que executan o produto final. O sea, hai eu no máster que estou estudando sí que nos contaban que hai moita carencia neses postos, nos postos de producción, por decirlo de alguna maneira. Como que as mulleres están relegadas moito á preproducción dos produtos digitais. Entón, isto trae un pouco o debate de hai máis oportunidades para homes a hora de atopar traballo dentro do mundo de deseño en certos postos que para nós, por exemplo. Na pregunta que comentou antes Selva. Sí. Di, M, adiante. Vale, é que levo un poquinho atrasado, creo. Perdónade. Sobre a pregunta que comentaba antes Selva sobre a desigualdade nos postos e a competitividade, penso que tamén é, se estamos vendo tantos referentes, no sentido de hai moitísimos policías, hai moitísimos diseñadores, ao lado do coche ves un home, esos referentes xa nos din,
aí só hai homes, chegar aí vai ser difícil. Polo tanto, compites cos teus iguais, compites cos que o que a sociedade che dixo que eran os teus iguais e cos que podes competir, porque co resto non te imaginas competir. Xa son construcións sociais que nos veñen dadas desde nenas e que realmente é medo a non poder entrar, desigualdade, é dicir, hai poucos postos, é unha competitividade, como decía Vicky, de os cans botándose, só hai un filete, polo tanto van a estar todos os cans en riba dese filete e van a ser agresivos entre eles. Ao final temos instintos animais e actuamos como animais. E polo tanto, como que ves, eu teño que estar aquí. A parte, tamén como que engadiría ese punto de sexualización continua do home, da muller, dos corpos humanos. Perdón. Nada, tin por aquí. Eu creo que é moito máis fácil atopar traballo en empresas industriais relacionadas co deseño para un home que para unha muller. É así un statement un pouco que fan, que é verdade, por eso paso, pero adiante, María. No, que digo que o tema de que só, ademais, que sexa máis difícil para as mulleres, eso tamén está realimentado con esta narrativa de que, claro, que se tes a máis dunha muller nun equipo, vai haber follón. Porque como discutimos entre nós, temos tal... Entón, claro, eso ten que comezar desde unha educación moi temprana de todos os nenos e nenas de que non que te cabe esta competitividade. Así cambiaremos a sociedade e a sociedade non terá ese estigma de que non pode haber moitas mulleres no equipo, porque montan líos. Sí, ainda lía fai pouco unha entrevista a Ana Gea, que é a creo que coeditora de gráfica, que falaba disto, de a competitividade entre nós, e que sí que achacaba que unha das preguntas que, bueno, logo supoño que tocaremos, ao síndrome da impostora, de que como vemos esa competitividade que polos nosos procesos hormonais que estamos suxeitos a hormonas, que temos moita tendencia a xa non intentar por esa posición máis sentimental, entre comillas, que nos provoca iso. Mencionaba iso, que como que nos autofrenábamos a nos mesmas de cara a poder acceder aos postos máis altos polo feito de eso, de ver que ao lado do coche está un home, como dicía eu. En arriba do coche unha muller, por suposto, no capó. Pois sí. Ia dicir algo, pero esqueceu, así que adiante algunha porque si foiseme completamente. Eu quería, senón, pasar a seguinte pregunta, que é se nos equipos de traballo mixtos teñense en conta da mesma forma as aportacións das mulleres que as dos homes. Depende cantos homes haxa e cantos estén falando a vez. Esa é a miña experiencia. Se están 4 falando a vez, xa podes gritar, que non che van a escoitar. Eu diría que depende do grupo e das ideoloxías que ten o seu grupo. É dicir, eu polo menos na experiencia que vivín, hai tanto mulleres que teñen máis ben un trato machista e tanto homes que teñen un trato machista, é dicir, levantar o tono de voz porque tes máis razón, impoñerte, xa sexa físicamente, xa sexa co tono de voz, xa sexa cos xestos. E atopas un pouco de todo, realmente, que depende moito da educación que levara cada persoa co que estás traballando. Se ten unha educación na que lle enseñaran a comunicarse da forma correcta e sin impoñerse, nin crear unha superioridade e inferioridade, o máis seguro que te encontres con non poder expresar as túas ideas, non poder, de feito, desenvolver toda a túa creatividade, verte sesgado en equipos nos que se dá ese maltrato continuamente. De feito, vese moitos casos de depresión e de ansiedade derivados de traballar con esa xente que te está maltratando e facendo sentir inferior por esa imposición continua e por non conseguir que participen todos da mesma forma. Sí, eu diría que sí, que me encontrei con bastantes homes que
se poñían por encima de ti e tú non tes razón. Súbeche o volumen porque tú non vas ser capaz de subirlo, nin o vas subir en ningún momento, porque a túa educación sumisa te leva a calar e a baixar o tono para non desentonar, como te educaron desde pequeno. Exacto. Bueno, o famoso tema, o termo do mansplaining, que claro, isto surdiu dun estudo, apareceu creo por primeira vez nun libro de Rebecca Solnit, de Os homes explícame cousas, que de feito ten unha edición en galego. Claro, o termo do mansplaining surdiu dun estudo de que cando hai, non sei, charla ou un grupo de persoas as mulleres son interrompidas moito máis a miúdo e moito maior número de veces que os homes. E tamén pasa moito de que nós dicimos algo, non se nos escoita activamente, despois alguén, xeralmente un home, repite parafraseado o que ti dixeches. Entón, claro, eso que chaman así de forma irónica, mansplaining, o home explicando cousas. Así, pero eu concordo con M, a mí na miña experiencia personal sí que teño atopado grupos, tanto que se me escoitou, como que outros que non. E tamén gustaríame aquí tamén falar do tema do paternalismo, porque moitas veces sí que sí como que xa se volta a cousa, é como que se che fa demasiado caso, porque claro, como esa a única muller no equipo e tal, e como trátase de forma condescendente e paternalista, que ese tamén reventa, vamos. Pois sí. Non sei se... Eu estou moi de acordo co que dis, a verdade. Bueno, despois, credes que cando se comete unha inxustiza no traballo, bueno, se queredes contar algunha experiencia na que se vos discriminara por ser muller, tamén está ben. E a min tamén me gustaría preguntar se tedes compañeiros que interveñen nese tipo de inxustizas. No meu caso non é así porque teño a sorte de estar un pouco nun grupo de... A ver, sí que son a única muller no meu equipo e me sacan 20 anos, como mínimo. Así que eu penso que podería ser horrible, pero non o é. Teño a sorte de estar nun grupo que me escoita e que precisamente sinto que teño voz nel, non? Sí que supoño que o mellor sí que eu mesma ás veces me sento como a pequena e como a rapaza, non? Que eso tamén ten que ver con prexuizos e con cousas. Para empezar, son a pequena, son a rapaza e a que menos experiencia ten. É un efecto triple que a min me pon moitísima presión en riba. Que pasa? Que tiña que ser só o da experiencia, non? Quizás o de ser pequena, bueno, por idade, un home pode sentirse igual, pero sí, por ser muller tamén, sempre tes esas presións, non? Supoño eu. Bueno, eu sí que tivo en casos de comentarios machistas, sexistas e todo, e no meu caso ninguén dixo nada. Xa non creo que falar ni do caso en particular, nin nada, nin dos casos en particular, pero sí, hai cousas. E tamén sí que quizás observo unha mellora nos últimos anos, xa hai cousas que xa, como se sabe, que non se poden dicir, non? Bromitas que non se poden facer, cosas así, pero antes non, e de feito é unha das cousas polas que quizás pode ser que lles moleste que nós esteamos, comecemos a ocupar estes espacios, non? Laborais,
claro, se nos estamos aí, xa non poden hacer as típicas bromas as típicas bromas que fan, que se facían acerca de, pues, sí, bromas sexistas, discriminatorias e de todo. Quizás as mesmas actividades de equipo, de grupo, quizás xa non poden ir a non sei, De putas. Exacto. As reunións de negocio xa non poden ser iguais, porque quizás non todas queremos participar do mesmo. Ui, perdón, alguén me está chamando, como fago isto? Perdón, porque me non Nada, sacamos un momento, non te preocupes. Ai, desconectouseme, perdón. Sacámola un momento e volvemos a meter cando este lista. Bueno, ti. Non, Elba, eu xa acabei. O que estaba contando ela que o das bromas, o sea, a min tamén o das bromas sexistas, ahora parece que hai menos, pero eu sigo escoitando, sobre todo. Ninguén fai nada, tampouco. O sea, sí que creo que neses momentos, sabes, todo o mundo como que ríe en plan ja, pero ninguén toma a palabra de decir non me gusta o que estás dicindo. Hai veces que teme pasado que sí que, en plan, non me estou rindo nen me fai nin puta gracia e siguen, perdón, plan, siguen crendo que eso é moi gracioso, sabes? En plan, jaja, estáis echeando a empresa de mulleres, vais tomar o control da empresa, non sei que, como, é o que dicía María, que como, por que dice, o sea, que máis se dá? O sea, como se somos un palumpas, da igual, o sea, Claro. que, o sea, son comentarios que sí, que eu sigo vendo repetirse moitas veces. María, sí que podes ir, se queres. Perdón, é que chamárame, como está conectado co móvil, só escoitaba eu, entón parecía así un pouco... Escoitóuseche. Vale. Nada, que... sí, o sea, collén o final do que estaba dicindo ela, pero eso, un pouco eso. E quizás, claro, se o entorno é só de homes, se é únicamente de homes, quizás non teñen que sair, porque quedanse na súa zona de confort, por moito que os homes estén en desacordo con esas bromas ou con ese tipo de comportamento, se están só entre homes, bueno, pois pode que se quedan na zona de confort seguramente unha gran maioría non sairá e non defenderá e non dirá, oi, é unha racistada, eso é unha machistada, sabes, eso de mal gusto. Entón, bueno, sí. Eu sí que tiven casos, sí. Dentro diso é bo que na nosa carreira, por exemplo, nas carreiras de deseño, pois que empecé a ver máis mulleres, bueno, penso que sempre foi nos nosos casos, eu penso que polo menos nos anos que me tocou a min sí que éramos como 50-50 e os cursos posteriores tamén parecían 50-50 ou incluso máis mulleres, non sei se é o correcto, eso é o que me parecía a mí de ver aí, de estar pola universidade. Espero, a verdade, que xa que saímos formadas máis mulleres e acabamos tamén as mulleres, que empecemos un pouco a chear un mundo profesional, non? E que estas cousas comecen a cambiar. Eu sobre... Oi, di, Elba. Non, que digo que eu o que vexo aí é que a putada é que as empresas, aínda que, bueno, o que vin é que aínda que estemos máis formadas, porque no meu caso tamén éramos prácticamente 50-50, mulleres e homens que tican que as empresas siguen estando a cabeza homes e siguen preferindo traballar con homes, porque pensan que unha muller non vai entender o seu punto de vista. Básicamente, é a miña aportación. Sí, é que ao final seguimos influenciados por todos os prexuizos da sociedade basicamente influen no noso traballo, porque como xa falamos antes, temos todos estes prexuizos e todas estas presións en nós mesmas, toda esta competitividade e todo o que estamos facendo influe a que non podamos chegar a eses postos tamén.
Eu tamén quería comentar que Sabes? no entorno... Ai, perdón. Remato agora. Que no entorno educativo recíbense mogollón de comentarios sexistas, machistas, asquerosos, que oxalá os nosos profesores de verdade estén vendo este directo e aprendan 4 cousas, porque de verdade estes comentarios non nos fan nada de gracia, violéntanos, así que, por favor, parade, señores, de facelos, grazas. Eso. M. Sí, volta. Aí, por exemplo, o que comentaba, que a cabeza hai homes sempre nos postos de responsabilidade, polo tanto non se sinten comprendidos polas mulleres, e aí sí que entra a parte que comentábamos antes de por que hai tanta competitividade entre as mulleres, porque necesitamos destacar e confirmar que non somos esos prexuicios, eses estereotipos que teñen de nós. Por outra parte, o que comentaba desde se a xente responde ou non, é que realmente falta esa resposta colectiva, porque parecenos que sí, que estamos nun entorno, non, que xa acadamos o feminismo incluso, pero, sin embargo, cando escoitamos certas bromas, é como, está de broma, como vai decir ese comentario en serio? E ninguén se toma en serio e ninguén di, non, isto non se acepta, este tipo de comentarios non se aceptan. De como vas vestida, de como tens que comportarte, incluso eso, esas situacións nos grupos de traballo nas que che están subindo tono e berrando casi porque se están impoñendo. Tamén vino máis en imposición de homes sobre mulleres, pero tamén vin esa relación entre mulleres e mulleres, esa imposición, ese ensinarnos desde pequenos que o que dá o golpe na mesa e berra máis ten máis razón e, polo tanto, se lle fai máis caso e chega máis alto. É como esa parte patriarcal autoritaria basada no machismo que temos tan metido na sociedade que realmente acaba sendo na sociedade unha educación de efecto espello. Exacto. En realidade, ao final acabase repetindo condutas que viches no cole, condutas que viches na familia, condutas que vichedes no traballo, nas series, nas películas, nos libros. E aparte, como esa conquista corporal dos espacios nos que estamos, sexualizándoos. Respecto ao que dis, hai un libro moi interesante de Mary Beard, podo deixalo despois en comentarios ou como, que se chama Mulleres no Poder. E fala diso, fala como identifica como os homes, a actitude, como son as estruturas de poder e como son os homes que chegan ao poder e como actúan, como a súa expresión corporal, a súa vestimenta e todo iso, e como as mulleres que chegan ao poder intentan como reproducir este tipo de mesmo comportamentos, incluso vestimentas, sabes? É como... sí, é moi interesante o libro, non sei se pode deixar por algún lado, non sei onde escribir. Pois sí, déxamelo polo chat e eu o paso tamén. Temos un pouco aquí, porque todo isto dos prexuizos e demais, a nosa última pregunta é este medo ao fracaso, a facer algo mal, a ocupar un lugar que non che pertence, que eso é algo que se nos inculca e, por suposto, influe no momento que imos pois mandar currículum para certos postos de traballo, non? Cal é a vosa opinión ao respecto? Xa partindo síndrome desde a da educación, impostora. realmente. Sí. Sí, é difícil un pouco desligar e falar só de feminismo no deseño e non falar de feminismo en xeral, non? E de todo o que estamos sufrindo agora mesmo. Exactamente.
E o síndrome de impostora como as causas están en todo iso, na falta de referentes, nas altas expectativas que pon a sociedade nas mulleres, é como, parece que como, vale, decidíchedes sair do entorno doméstico, pois agora ides ter que demostrar o doble, currar o doble, todo isto, non? En plan, ou esta cousa de tes que, vale, a mí, sí, a paridade está moi bien que haxa mulleres no entorno laboral, pero que verdadeiramente o merezan, que verdadeiramente sexan válidas, non? Mira, a ver, as mulleres tamén teñen dereito ao fracaso, sabes? O sea, as mulleres que chegan a... si outro día escoitara nunha conversa online de o dereito que temos as mulleres tamén ao fracaso e a facelo mal. Porque, claro, esta cousa de poñer toda a presión cando as mulleres... No, es que unha muller no poder faría moito mellor. Ou non. Sabes? Porque, claro, é que aparte parece que como que cando se fai a excepción e chegamos ao poder, é como que se nos está dando unha oportunidade en plan, vale, ahora non as caralles. Sabes? É como se esa muller o fai mal, é como a oportunidade xa foi dada, entón, claro, esta cousa de, mira, somos persoas, sabes? O sea, eu podo chegar ao poder non teño por que facelo ben por ser muller. E teño o dereito de non facelo ben por ser muller, porque, sabes? O sea, teño o dereito de non facelo ben e de que me chimpedes, pero porque o fixen mal e que veña outra despois a intentar facelo mellor. Igual que pasa con un home. Sí, a min pasoume recentemente iso. Nada de permitir o fallo. A un home non se lle ocurre facer eso. Non, o sea, é que teño claro, porque o meu sustituto é un home, basicamente. Claro. O sea, e non é nin por falta de talento, non, é cagáchela. Claro. Cagáchela é como ti vasme dar máis problemas, entre comillas, porque eso é o que pensan, que vamos darlles problemas de alguna maneira, vou fácil, baste, e xa pillo alguén que non me vai a dar esos problemas que ti me vas a dar de oye, a mí non me fales así, oye, non merezco que me trates, etcétera. Claro. Cousas así. E que a ninguén se lle correría decir que, non sei, que Donald Trump fixo así, entón non vamos a aceptar ningún outro home de presidente de Estados Unidos. En plan, como, a ver, non, sabes? É que as mulleres é como que só temos unha oportunidade. Sí, claro. Porque os fallos das mulleres son tan sonados e os fan tan sonados. Ui, que esta muller diseñou non sei que e mira, acabou sendo un desastre. Bueno, cantos deseños de empresas grandes foron para basura ou foron fracasos e non pasou nada. Vale, aí están protegidos baixo a entidade da empresa, pero eso en xeral aos homes se lles permite o que se dicía antes noutra charla, pois ser máis mediocres. Pero a nós... Pois non, unha oportunidade. Nada, sen presión, rapazas, todo ben. Pois sí. Quedan aquí 4 minutos para que acabe o directo, así que gustaríame facer unha ronda pola mesa, que cada unha teña un pouco pois ese minuto de autobombo, de un pouco promocionar as vosas redes ou o que queirades promocionar e tamén de que pois teñades pois a vosa reflexión final que queirades compartir cos demais. Así que, Laura, non sei se queres empezar ti ou como eres presentadora... Ai, é verdade que ti teñes unha lista. Tía, porque a min gustaríame dirixirme aos homes que nos están a ver agora mesmo. Sí. A ti, Carlos, que outro día nesa reunión de traballo ignoraches por completo as aportacións da tua compañeira mentres a lavabas, as supinas memeces que soltaba pola boca o inepto este de turno que tes como colega. Aquí tamén, Xoel, que valoras o aspecto das túas compañeiras por riba do seu talento e crees que os méritos profesionais se deben ao seu físico, cando en realidade débese a que é moito máis válida, competente, educada, talentosa e creativa que a ti.
E tamén a ti, Roberto, que pensas que a túa xefa cabrease contigo porque non fode. Non te equivoques, Roberto. Ela non supedita o seu traballo ao seu desexo sexual. Non, cabrease contigo porque quizáis és un inútil e un bobo sen igual. Alex, tampouco te libras. Crees que é normal que todos eses deseñadores, os que segues, os que chamas cracks, fieras, máquinas e horteradas polo estilo, non nos que te referencias e que inspiran o teu traballo sexan exclusivamente homes? Ese é normal. E a ti tamén, Lucas, non nos enganas con ese nome tan simpático. Sabemos que cando estás en grupo cos teus amigotes e algún solta algunha machirulada paleolítica noxenta hacia as túas compañeras de traballo, ti calas a boca. Que de vez en cando deberíades usar os vosos privilexios para algo que non sexa mirar por os vosos cus e apoiar as vosas compañeiras, valoralas e impulsar o seu traballo. E xa está. Pareceme xenal. Algo máis? Nada máis. Maravilloso. Vale, pois despois destas frases tan célebres de Laura, que teñe moitísima razón, Elba, penso que tocache a ti dicir algo mellor. Era broma. Non, a ver, eu máis que nada é dar as gracias a vos por facer, o sea, esta iniciativa e tal, e dar vos un pouco en todos os ámbitos que estiveches dando, videoxogos, deporte, deseño, etcétera. E nada, eu quero recomendar, porque descubrín fai pouco unha chica que abriu un perfil en Instagram que se chama Sororidade Creativa e dedicou o seu TFT a investigar o papel das mulleres creativas. Teño aquí o libro que lino, xa teño notiñas postas, espera, onde se ve? Que pasa coas mulleres creativas. Está escrito por Irene Morant, se buscades en Instagram é Sororidade Creativa, é unha iniciativa moi chula e quería recomendala porque a min me axudou bastante a darme conta de o panorama no que estamos. O sea, non me parara antes a pensar en determinadas cousas que xiraban en torno ao colectivo femenino dentro do panorama creativo. E simplemente eso, daros as gracias. Perfecto. Pois chequearemos o libro. Que xa o temos por aí, de feito. Bueno, este é o Instagram da rapaza, así que maravilla. Pois nada, María, tócache. A ver, non vou mellorar o de Non hai que mellorar, non hai que competir entre nós. Perdoade por introducir antes o de melloralo, pero non de teño nada verdade. preparado para este minuto de ouro, así que Non pasa nada. darvos as gracias a vos, o equipo de Twitch en galego, por organizar isto, a Mars, Vicky, por convidarme. Nada, basicamente, pois decirte, non sei, gustaríame dicir que é importante tamén que o feminismo que tamén que nos formemos, porque hai moito, son tres séculos de teoría política que se foron politizando e teorizando e debemos moito ás feministas do pasado e coñecer os seus pensamentos é importante para seguir teorizando no futuro e aplicándoos. Xa está. M? Pois, basicamente, eu comentei que era activista ecosocial. Estou en movimentos polo medio ambiente en Galicia, como son Extinction Rebellion e Fridays for Future, que teñen tamén unha vista totalmente ecofeminista, tendo en conta a igualdade dos dereitos de homes e mulleres sin distinción de xénero. Basicamente, un poquinho que fun comentando. Agora mesmo estamos dando charlas de Extinction Rebellion e de Fridays for Future, estamos facendo actividades, estamos intentando mover e ademais da oleada do 8M polas mulleres e polo feminismo, dentro dunhas semaniñas empezaremos a intentarlle dar bombo, sin tapar o 8M, por suposto, porque ben primeiro é importante,
E o 19M volve ser Global Strike, que vamos chamar a xente a un activismo diferente, a un activismo de accións simbólicas e visibles en todas as cidades, porque igual que temos que se visibilizar que as mulleres merecemos o noso posto en todos os sitios, tamén necesitamos o planeta para poder estar nesos postos. Moi ben dito. Bueno, supoño que agora despídome eu e tamén quero dicir algo, supoño que un pouco relacionado co deseño. A min paréceme que o feminismo en canto ao deseño pois, é un pouco unha responsabilidade pois, social de cada un dos deseñadores de implementar, dos deseñadores que están deseñando en calquer ámbito, pero tamén de educadores, de implementar o feminismo no día a día, pois como poidas, sexa dando referencias, sexa asegurándote de que os teus deseños cumplen un pouco os teus ideais feministas tamén, de que nada se sae do seu... de que non é... non sei, de que non faz unha cagada monumental, digamos, non? Basicamente. E claro, sempre dentro do que o deseño cumpre, está para as necesidades da sociedade, realmente, porque para iso se deseña, en certo modo, moitas veces. Todo vai da man, pero sempre, aínda que a sociedade vai lenta, e o deseño ten que apurar, basicamente, e collela. E iso é algo que podemos facer pois todos dende o noso traballo, dende o noso día a día e as nosas aportacións. Que isto, é a miña opinión, non sei, basicamente, podedes ter outras opinións, por suposto. E nada, xa me poño nerviosa, xa non sei que dicir. Pois moitísimas grazas, Laura, Elba, María e M, por estar aquí. Foi bastante guai falar todas xuntas de deseño. Agora quería decir e mencionar que este vídeo vai estar xunto cos demais destas xornadas subido ao YouTube de Twitch en galego para quenes non chegaran a tempo ou queran ver despois. E tamén que estamos intentando desde Twitch en galego pois intentar que poñan a etiqueta de galego no Twitch, non? Para poder filtrar por idioma, porque agora mesmo a xente ten que poñer español, portugués ou outro nos seus streamings, non? Entón, pois, aproveitando que estamos aquí emitindo desde Twitch en galego, pois tamén queríamos facer un chamamento, non sei se alguén pode compartir por aí a petición que temos para firmar, porque agora mesmo eu non a teño a man. Ai, xa o compartiron. Bueno, é que, moitísimas pantallas. E nada, pois vémonos despois que temos unha charla sobre deportes e despedímonos xa, vale? Veña, ata outra. Ata logo. Gracias. Ai.